O programa das festas mantén unha estrutura semellante á de anos anteriores, cunha mestura entre tradición e modernidade, buscando satisfacer a todo tipo de públicos, dende pequenos a maiores. As celebracións arrancarán este venres coa lectura do pregón, ás 9, na Praza do Concello, a cargo este ano dos nenos e nenas dos centros de ensino do municipio. O cartel tamén das festas de Boiro está feito para todos os públicos, non? Para nenos, para xóvenes, para persoas adultas e tamén para persoas maiores. Dende a Concellería de Cultura se quixo tocar esos catro paus, non? Esos catro públicos, e teñamos unhas festas seguras e sin incidentes. Entón, dende aquí, chamar a toda a ciudadanía de Boiro que teñamos unhas festas, moi boas festas, pero eso, con sentidiño e bueno, que todo sala ben, que non há ningún incidente, que é o deseo de todos, non? A música terá ademais este ano un gran protagonismo, coas tradicionais verbenas a cargo das mellores orquestras de Galicia, como é o caso do Combo Dominicano, Panorama e París de Noia. Tamén destacan os concertos de Café Quijano e Treixadura, entre outros. Aínda así, un dos pratos fortes dos festexos será o Día das Peñas, do luns, no que o Concello de Boiro colabora coas asociacións de peñas. Dúas serán as súas citas. A primeira delas xa este venres, coincidindo co inicio das festas, co Remember Fest, no Parque da Cachada. No 2019, quizás fora o acto que máis éxito tuvo, unha cantidad de xente moi importante, que nos sorprendeu a todos, a verdade. E bueno, pois, como se dou tan ben, vamos a repetila. Creemos que traemos un cartel bon de DJs, temos a DJ Matrix, a Xacobo, de Mínimo Eventos, temos a Marcos Magán e temos a Manu Gaceta. As actividades continuarán xa o luns, cos xogos tradicionais na Cachada para todas as peñas, con mangueirazo este ano a cargo do deportista Adrián Mosquera. É un rapaz que é de Rianxo, pero rema nun clube de Boiro, que é o Rías Baixas, que é Adrián Mosquera. Como sabedes, medalla de ouro na Copa do Mundo, medalla de plata na Copa do Mundo, subcampeón de Europa, é dicir, un rapaz que encarna os valores que queremos transmitir á xuventude. Esforzo, traballo e tamén festa. Dende a Asociación de Peñas insisten na importancia de que todos cumpran as normas. Está prohibido o consumo de alcohol para menores de 18 anos e entrar ao recinto con vidro. Tamén apelan a manter limpo o espazo e non deixar nada tirado no chan. Toda unha serie de deberes e recomendacións para que a festa transcorra da mellor maneira posible sen incidentes.